tras ganar a medalla, senti unha satisfacción grande porque foron varios meses de traballo, de moitas horas aquí nesta aula, traballando con esta maqueta, practicando moitas secuencias e moitos diferentes montaxes e procesos que ao final agradecese que se vexan reflexados nunha medalla a nivel nacional. Trabajar bajo presión en una prueba tan compleja en comparación con años anteriores y al final poder sacarla adelante ha sido una tarea bastante complicada. A proba consistía principalmente nunha selección de botes. Tiñamos botes de dous colores, negros e vermellos, salían de dous almacéns como estes que se ven aquí e distinguíamos o color. En función do color, a posterior poñíanselle tapas ou non, e saían por unhas partes da cinta de proceso ou por outras partes.